Boas tardes. Benvidas e benvidos todos a este acto das marchas da dignidade. Eu vou ser a presentadora. Vou introducir os compañeros e compañeras que van falar, pero antes vou ocupar tamén a miña quenda para falar de cultura. Ese ente sen forma que nos conforma, pero que, sen embargo, parece que non ten interese ou que está borrado da actualidade. Pero os que mandan son moi conscientes de que a cultura é un todo e forma parte de todo, porque senón non irían a por ela de primeiras. O capitalismo é produción. E permitidme que vos traia un texto da poeta galega Chus Pato, recollido en Emetalá, que di: a lingua é produción. A lingua produce. A lingua produce comunicación, produce pensamento, produce capacidade poética, produce ganancia e beneficio. Prodúcenos como humanos, prodúcenos como felicidade. A lingua é produción, de aí os intentos do capital por privatizar a linguas, por deixarnos en palabras. A lingua, calquera lingua no capital, tende ao esvaecemento, tende a converterse en algo que se consome, en algo que xa non producimos os falantes, senón que o capital, no seu intento de privatizarnos, produce para nós. No capital, os creadores da lingua, os falantes, pasan a ser consumidores. A lingua, calquera lingua no capital, pasa a ser un produto de consumo, o mesmo que calquera outra mercadoría. Lingua, servidume lingüística, capital killer, asasina. Chus Pato. E por que traio isto? Como antes dicía, os poderosos, os donos do mercado, os que reparten as cartas marcadas, saben perfectamente que a cultura, en todas as súas acepcións, non son máis que ferramentas para humanizarnos e para conformarnos como somos. Non en van, insisto, empezaron pola cultura para facer recortes. O símbolo témolo no noso país na lingua, pero o símbolo seguímolo tendo en calquera manifestación cultural. Como se inviste en cultura? Hai menos inversión, é certo? Pero sigue habendo investimento. Pero que les queren? Parece que non hai política cultural. Si hai política cultural, a súa, a do desmantelamento. O máis que desmantelamento é talar os montes, talar a eito, deixarnos sen nada. Porque a cultura, nas súas diversas formas, sexa teatro, sexa danza, sexa música, expresións artísticas das artes plásticas, etc., porque non acabaríamos de desenvolvelas, non son máis que alicerces para construirnos como humanos, para construirnos como colectividade, e iso dá moito medo. A cultura na educación teria que estar integrada como algo transversal, como unha ferramenta de uso, de cotío. No canto diso, vemos a acción que están a cometer estes lingüicidas, estes culturicidas. O de lingüicida non é meu. Lingüicidas está usando a nivel europeo por moitos lingüistas e por moitos sociolingüistas, maiormente utilizado coa nosa lingua, coa galega. Hoxe en día, en Europa, hai 200 linguas en perigo de desaparecimento. A nosa é unha delas. Hoxe pola mañá, Ángeles Cuña, directora e autora teatral, o gallo de que hoxe lle daban un premio Ourense sobre igualdade, dicía que o teatro é un facho que alumea dignidade. O teatro é todo tipo de manifestación cultural. Iso saben non ben os que nos mandan, porque, aínda que non me corresponde falar a min diso agora, pero non podo quedarme coa boca calada. Iso manifestouse o venres na Cidade da Cultura, cando institucionalmente Feijóo e os seus secuaces quixo celebrar o Día da Muller, e non atoparon mellor representante na cultura que levar a Nucha e Nucha. Quen non saiba quen son Nucha e Nucha, dicirlles que son os personaxes que interpretan dous compañeiros actores que levan anos utilizando a plataforma pública da televisión galega con eses personaxes denigrantes da muller galega, listillas, sí,
pero denigrantes, e iso foi o aproveitado polos nosos gobernantes para celebrar o Día da Muller. Se estamos falando de igualdade, as xentes do teatro, do cine, vemos como a igualdade se reflexa tamén na nosa actuación de día a día. As mulleres chegamos ao teatro a partir do século XVII. Ainda estamos pelexando polo noso espazo. Xa non é cuestión de que pelexemos por ser directoras ou autoras. Pelexamos por un espazo en escena. E é denigrante, e non podo calalo, porque digan moitas compañeiras e compañeiros defendendo que eses dous homes estaban traballando. É moi denigrante ver como calamos, porque os silencios son cómplices. E quería aproveitar este momento para, en vez de desabafar no Facebook, que parece que o desabafamos todas e quedamos moi contentas, desabafalo colectivamente. Pareceme denigrante a actitude do goberno cara a nós, e pareceme moitas veces denigrante a actitude que temos nós mesmas coa nosa profesión e coa nosa sociedade. E como non quero alongarme máis, quero traerse, que parece demagoxia, un texto de García Lorca que leo en Fuentevaqueros no ano 31, co gallo de que inauguraba unha biblioteca, e quero extrapolar só un anaquiño. En honor a Willy e a Diego, vou non facer no idioma original, sen traducilo hoxe. Y yo ataco desde aquí violentamente a los que solamente hablan de reivindicaciones económicas sin hablar jamás de las reivindicaciones culturales, que es lo que los pueblos piden a gritos. Bien está que todos los hombres coman, pero que todos los hombres sepan, que gocen los frutos del espíritu humano, porque lo contrario es convertirlo en máquinas del Estado, al servicio del Estado, es convertirlos en esclavos de una terrible organización social. No canto diso, a nos cómpranos construir. E como dicía Vidal Bolaño, que sempre me gusta traer a colación, porque foi un home do noso teatro, constructor do noso teatro, que por ser galego non é máis universal. Quero dicir que nós deberíamos traballar, como ele escribiu un día, polo que está ao meu alcance. Escribo, dicía ele, polo que está ao meu alcance, dente canto de verdade me importa, por non estar calado, para que non todos sexan musicais americanos ou clásicos, para que non duren tanto certos silencios e non atordoe o barullo dunha única voz resoando día e noite na mesma mesquiña e empobrecedora dirección. Se ademais creo algo de beleza, que o dubido, mellor. E Unesco tamén dixera que o teatro e a arte non era moi necesario. Dixo dunha maneira moi controvertida e moi provocadora. Se é absolutamente necesario que a arte e o teatro sirvan para algo, é para ensinarle a xente que hai actividades que non serven para nada e que é indispensable que as haxa. E con iso, aí me quedo, e paso a presentarvos a seguinte compañeira, Rocío Fraga, que nos vai falar de feminismos. Moitas grazas por convidarme. Eu vou ser todo breve que poda, que sei que ainda estades aquí para escoitar aos compañeiros e ao resto da mesa. Entón, bueno, quería facer un pouco así unha breve análise do que está acontecendo con este sistema de cara ás mulleres da sociedade galega, da sociedade española, da sociedade europea, da sociedade mundial, para despois, bueno, destacar a importancia que ten que un proxecto como as Manchas da Dignidade, un proceso como este, ten que ter en conta e nos pilares do seu funcionamento, do seu desexo, ten que ser incorporar as metodoloxías, incorporar as metas feministas como parte das reivindicacións que somos as mulleres e que sufrimos doblemente todas as opresións. Todos estes recortes dos servicios públicos, a disminución de inversión nas políticas de igualdade, as políticas de apoio ás familias, todo isto son medidas que inciden no reforzo do establecemento dos roles de xénero tradicionais, como principalmente o tema da división sexual do traballo, tanto do remunerado como non remunerado. As mulleres en xeral dedicamos moito máis tempo ao traballo, e se desglosamos un pouco esa idea, as mulleres dedicamos moito máis tempo ao traballo non remunerado. Sempre fixemos un traballo invisible,
sempre fixemos o traballo de cuidado, sempre facemos o traballo que non se ve, que non parece non valer económicamente, cando realmente estamos mantendo unha porcentaxe elevada do PIB do Estado neste caso. Esta dedicación ao traballo non remunerado incide negativamente, obviamente, na nosa calidade de vida, incide na nosa baixa incorporación ao mercado de traballo, e se non baixa, excesivamente precaria, en ter moita menos disponibilidade de tempo para esas jornadas de traballo, incide no noso estado de saúde, e incide tamén no noso acceso á participación social e política. Sempre nos fixamos nos movimentos sociais mixtos de que as mulleres participamos menos porque estamos facendo todas esas tarefas que non se ven. A fenda de xénero no traballo non remunerado é maior, obviamente, cando temos fillos e fillas e seguimos asumindo-nos esas cargas de cuidados de fillos e fillas e esas cargas de cuidados de persoas dependientes, maiores ou con algún tipo de dependencia. A veces se justifica por unha preferencia individual, a nos gusta cuidar, entón como nos gusta cuidar e queremos cuidar a nosa familia, pois temos que deixar de facer outras cousas. Pero todo isto se agudiza coas políticas de austeridade e os recortes de servicios públicos que se destinan a eses cuidados. No Estado español, por exemplo, se paralizou a aplicación da lei de dependencia, se reduciron hasta un 85% algunhas das prestacións económicas que se concedían por dependencia, se eliminou a cotización á Seguridade Social de prestadoras non profesionais no entorno familiar, que nas mulleres, para a lei de dependencia, a maioría das persoas que asumían os cuidados acollendose a esta lei eran familiares, do entorno familiar. A reprivatización dos cuidados cara ao ámbito familiar reforza ese modelo familiarista, de que se espera que sea a través da solidariedade familiar, e a solidariedade familiar exercemos basicamente nós. Na práctica somos nós que exercemos esas responsabilidades. Despois temos que pagar un alto prezo pola nosa maternidade. A maternidade é un factor de penalización sobre o emprego das mulleres. Nos castiga indirecta e extensivamente a todas como efecto da percepción de cando vamos a pedir un traballo, como somos posibles futuras nais ou posibles nais en ese momento, xa temos un peor acceso ao mercado de traballo. E tamén dunha maneira directa, porque hai unha moito menor tasa de emprego en nais con fillos menores de 12 anos en este caso, porque era o que marcaba un pouco a lei para reducir a jornada e para determinadas medidas que estaban aplicadas na lei de igualdade. As políticas de austeridade, por lo tanto, poñen freno ás medidas máis efectivas para a corresponsabilidade, por exemplo, os permisos obligatorios para intransferibles e ben remunerados ante o nacemento. Se aplazou por terceiro ano consecutivo a ampliación a 4 semanas do permiso para os pais, que podía facer que non desafogaran un pouco dese cuidado dos nenos e nenas. Hai un forte, durante todo o tempo de crise, houve efectivamente un forte crecemento do desemprego masculino. Inicialmente na crise os sectores máis castigados foron os sectores masculinizados, como a construcción, e agora, cando salen os datos da EPA, parece que estamos nunha tasa de desemprego similar, que nos estamos achegando a ter unha tasa igual de mala, non nos asimilamos no positivo. Cando realmente se analizamos pormenorizadamente eses datos, vemos que sí, a tasa de desemprego global se está aproximando entre homens e mulleres, pero se entramos na precariedade dos traballos que ainda manteñen as mulleres, a situación non é bastante peor, non? Sigue persistindo esa fenda salarial de xénero. Últimamente saían datos este mes de como as mulleres temos que traballar 79 días máis para gañar o mesmo nun ano. Temos que cotizar 11 anos máis para obter unha mesma prestación cando accedamos ou accedan as que podan a unha pensión contributiva. E a fenda salarial está este ano calculada nun 24%, a diferencia salarial dun 24% entre os traballos similares entre homens e mulleres. Seguimos tendo, polo tanto, eses empregos de baixo salario que se chaman a OCDE. Un 21,4% das mulleres empregadas están en ese tipo de salarios, que supoñen que os homens son un 9%, os un 24%, que supoñen cobrar salarios inferiores a 6 euros a hora. Non é de extrañar que en estes anos o desmantelamento de sistemas de protección social e benestar dispararan as tasas de pobreza infantil e a poboación en risco de exclusión social. Estamos, por lo tanto, nunha situación alarmante
e ademais non hai nin intención de garantir que se vai seguir traballando pola igualdade, nin se está demostrando, non? Se están eliminando todo organismo e toda intención de manter as políticas de igualdade activas. Non é que foran maravillosas, pero eran as que habían e a partir de aí podíamos intentar melloralas, pero se ve que non interesa, non? Eliminamos o Instituto da Muller ou os mesturamos con outro tipo de servicios. Por lo tanto, tanto o mercado como o estado de bienestar, como ese engroso de asistencia para o bienestar que se derivan as familias, están facendo que a situación das mulleres sexa non só a de non incorporarnos á vida social, á vida laboral, sino que pretenden que volvamos aos nosos fogares, leis do aborto, que tumbamos desde os movimentos feministas, pero que ainda así queren seguir reformando e non deixar, por exemplo, que as mulleres menores de 18 anos decidan se queren ser nais, se se poden poñer tetas de silicona, si poden traballar, si poden decidir sobre cuestións médicas, pero non poden decidir si queren ser nais ou non con 16 e 17 anos. Entón, para min era moi importante estar hoxe aquí, para min é moi importante que desde hai tempo nas marchas da dignidade se incorpore a simboloxía feminista e que se teña en conta que, aparte da necesidade de que somos un sector da poboación, que aparte de ser a mitade, estamos sufrindo moito máis todas as consecuencias desta crise, que temos moito que aportar na cuestión máis política de movimentos como as marchas da dignidade, en canto a metodoloxías, en canto a xeitos de traballar, traer a horizontalidade, traballar en colectivo e polo ben de todas na sociedade. Entón, non me vou alargar máis.